delegación de la Xunta de Galicia en Vigo para decirle al presidente de la Xunta de Galicia, inda que está en funciones dentro de pocos días, vaya a volver a tener 4 años para gestionar la Xunta de Galicia, para decirle, para falarle, para petarle no corazón, falarle dos graves problemas que teñen as persoas que viven empobrecidas en esta grande cidade. Estamos aquí tamén con un mensaxe dicindo hoxe é 8 de marzo. Decimos que hoxe é 8 de marzo porque estamos defendendo a injustiza que se está facendo contra as mulleres que están empobrecidas, porque ademais de non atopar traballo, de cronificarse a súa situación de paradas, non poden educar, cuidar, proteger, vivir, convivir con seus fillos, porque ou ben non teñen esa vivenda onde telos a máxima seguridade e confort posible, ou porque teñen que vivir compartindo pisos patera en esta cidade, porque teñen os ingresos das institucións públicas que non chegan para chegar a final de mes, como é no caso da compañeira Verónica, que cobra unha PNC que son 366 euros ao mes, que paga 150 euros ao mes tamén por aluguer de unha habitación nun piso que ten que compartir con 3 varóns aos cuales non coñecía. Ao vivir en esta situación, evidentemente, porque como a gran maioría das nais, en este caso Verónica tamén, ela sabe e di que ela non pode ter os seus fillos con ela compartindo un pequeno e cutre piso con outros varóns aos cuales non coñece. Dous dos seus fillos os ten tutelados a Xunta de Galicia en acollemento familiar, o cual ela en ese acollemento familiar está agradecida porque está moi contenta que esa muller que os está cuidando que os teña con ela. Pero ela tamén está cansa de darse conta de que se está consolidando esta situación donde ve que non pode superar esta crisis na que está sometida. Non pode salir desa situación porque non atopa traballo. E se atopara traballo, normalmente, en estes momentos, nesta cidade de Vigo, os traballos suelen ser precarios, moi mal pagados, e os cartos que se perciben por traballos eventuales e moitas veces infratraballos non lle chega para poder vivir. Que está facendo ou que ten como objetivo fundamental na súa vida desde fai bastante tempo? Pois ter unha vivenda social onde poda acompañar a seus fillos máis días á semana. De momento, solo está cos fillos cada 15 días en horario diurno. Ela quere ter ese piso social para poder, polo menos, os fins de semana convivir cos seus fillos e tamén que podan convivir todo o fin de semana e pernotar no seu piso, porque se dá conta que desta maneira, pouco a pouco, os va perdendo. Bueno, pois, hoxe, os colectivos RSP e os vinguéns estamos apoiando, como fixemos outro día, diante do Concello de Vigo, para decirle ás institucións públicas que non hai que esperar o 8 de marzo para poñer en marcha as políticas de apoio reales ás mulleres, porque dá a impresión de que de cara ao futuro solo van a poder ter fillos e fillas as nais económicamente acomodadas. E isto é intolerable. Non se pode seguir con estas políticas de axudas sociales que non chegan para vivir. Estamos cansos de reivindicar en esta cidade que debe haber un plan municipal e autonómico de vivendas sociales para as mulleres, para as familias, para os homens empobrecidos. E que, mentras isto non se dé, hai unha poboación oculta e ocultada polas administracións públicas que poñen en marcha políticas de benestar social que son totalmente insuficientes. Algúnas veces temos que falar de casos concretos, como é o de Verónica, o cual lle agradecemos que dé a cara, que salga do armario e que conte o que está pasando, porque o que está pasando non é unha vergoña para ela, é unha vergoña para estas políticas de vivenda social, de vivenda
rendas de xustiza social que non cubren as necesidades básicas para que as familias podan chegar a final de mes e cubrir esas necesidades básicas. E entre esas necesidades básicas hai unha que é fundamental, que é o dereito irrenunciable a unha vivenda social. Digan o que digan as institucións públicas que se pelean entre elas para botarse a culpa de por que en Vigo e en outras grandes cidades non hai vivendas sociales para as persoas empobrecidas. Isto é inhumano. A unha muller que está en esta situación económica non darlle unha oportunidade de que poda recuperar a convivencia cos seus fillos, non o podemos permitir a xente de ben, a xente solidaria, os sindicatos, os partidos políticos. Todo o mundo debería de apoyar políticas institucionales que acaben con esta miseria social, porque senón, neste tren do progreso, está quedando esta poboación cada vez máis aillada, máis irreconhecible, porque as institucións públicas encárganse de que isto non sea visible. Nos gustaría falar en conxunto da problemática que afecta a centros de mulleres, pero de vez en cando a esas mulleres hai que poñerlle rostro e que falen dos seus testimonios para ver se somos capaces de petarlle na cachola e no corazón ao presidente da Xunta de Galicia e ao alcalde de Vigo para que unha vez falen e poñan en marcha estas políticas de protección ás nais e aos menores. É intolerable que en esta cidade rica, que o Concello de Vigo presume tanto de que non temos débeda ninguna, o Concello de Vigo está vendendo pisos municipales mentras se dan esta situación. Verónica ten que salir do piso onde está penosamente vivindo, compartindo con tres varóns un piso que non é adecuado para que con ela podan convivir os seus fillos menores, e temos que acabar con isto. Xa non sabemos como decilo, que facer, porque diriximos constantemente escritos ao alcalde de Vigo, do cual nunca temos recibido contestación por escrito ninguna ás nosas demandas. A Xunta de Galicia tamén lle mandamos escritos, pero o último que se registrou aquí na Xunta de Galicia, tanto Verónica como os colectivos RSP e os ninguéns sí que contestaron, e contestaron do Departamento de Vivendo da Xunta de Galicia dicindo que aquí en Vigo que non teñen vivendas sociales para ofrecerlas a Verónica, que podían ver si fora de Vigo podían buscarlle algunha vivenda. E isto non é moi normal. Ou é que unha cidade tan rica como Vigo as mulleres pobres teñen que marcharse desta cidade onde teñen escolarizados os seus fillos, onde os teñen acollidos con familias e non queren perder eses lazos familiares, esa rede social que os apoia? Por que hai que marcharse de Vigo para outra aldea, para outro povo, para outra cidade? Verónica Betice, aquí tengo seus médicos especialistas que están atendendo as súas dolencias. Os seus fillos tamén están sendo atendidos no entorno de Vigo. Por que ten que unha vez máis coller as maletas e marcharse desta posible fermosa cidade que tanto se vende como fermosa, pero tan insolidaria institucionalmente? Temos que ver, temos que analizar, temos que pelear para que se acabe con esta forma de entender a xustiza social. Moitas gracias ás persoas, inda que non somos moitas, estamos hoxe aquí porque temos que visualizar ou que se visualice esta grave problemática que hai na cidade de Vigo. Seguiremos convocándonos con máis actos e facendo tamén as xestións burocráticas que temos que facer para intentar que o alcalde de Vigo e a Xunta de Galicia, e en este caso concreto, a Verónica e a seus tres fillos, que ofrezcan esa vivenda que tanto necesitan. E o Concello de Vigo ten que parar a venta das vivendas, das 11 que lle quedan e que siguen a vender. Nadie entende, nadie pode dar justificación do porqué un concello que ten superávit económica anualmente sigue vendendo pisos municipales. Si alguien
entende por qué ese país es una ciudad, a ver si coño un megáfono y nos lo explica bien. Bueno, gracias, amigas y amigos.